Ola, moi boas a todos e benvidos a Branco e en Botella. Hoxe vamos a entrevistar a Marta Gontá, que é a presidenta da plataforma Ulloa Viva. Benvida, Marta. Hola, buenos días. Bueno, Marta, antes de nada, explícanos un pouco que é a plataforma Ulloa Viva, como surxeu e cal é o seu obxectivo. Bueno, pois a plataforma Ulloa Viva é unha plataforma veciñal partidista que nace en defensa do territorio porque aparece unha ameaza que é a implantación de unha industria pesada por parte da empresa Altri e Grinalia no noso territorio, non? Entón, bueno, pois unha serie de veciños en 2022 chamounos moita atención este proxecto, naquele momento para ben, porque, bueno, o que víamos nos medios era todo positivo, pero interesámonos, non? Interesámonos sobre todo porque nos decían que traería uns 2.500 postos directos daquelas. Claro, 2.500 postos directos para un concello como Palas é casi a toda a súa población. Entón, pois, quixemos saber un pouquiño de que iba este asunto, non? Intentamos organizar unha charla na que lle pedimos á Xunta e á empresa Alto que viñera a explicarnos o seu proxecto. Non se presentaron, isto era decembro de 2022, si veu o alcalde de Palas en aquel momento. E, bueno, como non tiñamos moita información, pois simplemente estuvemos un pouco expectantes de a ver que pasaba con este proxecto, non? Ao largo de 2023 sí que chegaron a nós xa moitísimas informacións que xa empezaban a poñer un pouco en dúbida esa panacea de 2.500 postos directos, de unha empresa sostible, bio, eco, da que era todo lo mejor de lo mejor. En noviembre de 2023 escuitamos as primeiras declaracións do director do proxecto de Bruno da Pena nunha entrevista de radio, entón, pois a cousa xa empezaba a pintar bastante peor. En decembro organizamos outro acto no que volvemos a convidar a Xunta, volvemos a convidar a Altri, pero decidiron non asistir. Entón, claro, con toda a información que xa tiñamos nese momento e visto que dende a administración pública non nos atendía absolutamente nadie, decidimos formar a plataforma. A plataforma ten CIF en 2024 e nace con este motivo, nace pola defensa do territorio en contra da implantación dunha industria pesada por parte de Altri e Grinalia no noso entorno, na nosa contorna. O sea que é unha asociación que o único obxectivo é pelexar para que Altri non se instale na Ulloa, en Palas de Rei, non? Exacto. A plataforma nace con ese objetivo para loitar en contra de un proxecto que consideramos que vai en contra da nosa maneira de vivir, en contra do noso sector socioeconómico e que o único que nos trae é peor calidade de vida, porque, bueno, traenos unha contaminación que nos afecta á saúde e que vai facer que o noso sector agrogandeiro produza alimentos de peor calidade, porque agora mesmo aquí vivese do sector servicios ligados ao Camiño de Santiago e do sector agrogandeiro, non? Sobre todo dunha maneira máis tradicional, con produtos de moitísima calidade, non con macrogranxas, non? Entón, claro, estes produtos de tanta calidade son posibles a que esta contorna non coñece grandes contaminacións, pero isto agora vai a cambiar con esta industria pesada, porque é unha industria que pretende captar 46 millóns de litros, volver ao río a 30 millóns de litros tratados pero contaminados e botar por unha chimenea de 75 metros 8.754 kilos de gases contaminantes ao día. Entón, claro, pelea polos mesmos recursos que os nosos gandeiros e agricultores, que terra, auga, man de obra e aire tamén limpio, non? Non nos ofrece nada que non sexan, a día de hoxe, 500 postos de traballo. Logo está o tema do Camiño de Santiago, que é o outro motor económico que temos na contorna, non? Bueno, pois esta industria instalaríase a 2 km do Camiño de Santiago. E a zona na que se instala non é unha zona calquera, é unha zona con un valor natural incalculable, que ten hasta 3 plantas endémicas estrictas na zona de implantación. E, ademais, precisan 366 hectáreas a expropiar aos vecinos. O sea, a botar das súas terras a gandeiros e agricultores a favor dun proxecto privado.
Sí, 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 o sea, expropian como si fora de interés público, non? Exacto, pero realmente aquí lo que estamos falando de unha empresa que privatiza terra, aire e auga, que agora mesmo son de todos, que nos obriga a vivir peor e que non temos ningunha defensa por parte das administracións. Entón, por eso nace Ulloa Viva. Ben, estes días estáse falando un pouco, porque houve as eleccións europeas, do tema político, non? De que si están en contra do proxecto, sobre todo, se falaba no principio, de feito, como ti dicías, cando se presentou o proxecto, votaran todas as forzas a favor, tanto o BNG como o PSOE como o PP, cando se supo un pouco máis de información, o BNG votou en contra e o PSOE creo que se abstuvo. O único hoxe en día que apoia o proxecto é o PP, non? Entonces está o PP, como o domingo foron as eleccións europeas, pois está argumentando que como a maioría da xente votou ao PP, pois como o PP está a favor do proxecto de Altri, pois que a xente pois está a favor de Altri, non? Eso para min é tergiversar e darlle un triple salto mortal ou un ribiriboque que non ten pés con cabeza, non? Sí, bueno, nós deixamos claro desde o minuto 1 que somos unha plataforma partidista, formamos a máis de 1000 veciños a día de hoxe, 1000 veciños do interior de Galicia, nesta zona, non é posible se non ter veciños que voten o PP, porque aquí maioritariamente xa se votaba o PP antes de que aparecera Altri en escena. E despois deixa claro unha cousa, a plataforma Ulloa Viva non se presentou a ninguna selección, nin fixo campaña, nin a favor nin en contra das eleccións ao Parlamento Europeo. Que digamos que non é para nada a nosa loita. A nosa loita é simple, llanamente, que unha industria pesada se instale na nosa contorna. Neste caso, a industria de celulosa soluble Liocel que pretende instalar. Altri e Grinalia. Nós, como veciños, estamos en contra dese tipo de proxectos, porque vai en contra do noso modelo socioeconómico e porque o único que nos vai facer é obrigar a vivir peor. En esta loita estamos os do PP, os do PSOE, os do BNG, os de Izquierda Unida, Sumar, todos, collemos todos dentro. E además é así, parecemos unha falta de respeto, é un partido como o PP, non que supón que un partido de Estado, que é un partido que é algo máis de alto igual que non, diga que votar unha selección ao Parlamento Europeo é votar unha empresa privada. Eu isto, de verdad que eu se o dixera, eu daríame vergonza, porque isto foi o que dixo Elena Candia, votar ao PP ou votar Altri sí. Oye, mira, por favor, polo menos espera que os técnicos da Xunta resolvan se isto é factible ou non é, porque, vamos, parecenos unha cara dura absoluta. E despois, que votar ao PP non é votar un cheque en blanco para facer o que se dé a gana. O sea, os votantes, supoño que cando vamos ás urnas, facemos un análisis de que é o partido que se presenta que máis nos pode representar. Pero isto non quere decir estar de acordo ao 100%. Entón, aquí, os votantes tamén do PP están dicindo, mira, nos votamos vos, compartimos con vos moitas cousas, pero non este proxecto. Eles non queren escoltar. O sea, xa presentamos os veciños, de maneira partidista presentamos 23.000 alegacións en contra deste proxecto e facemos unha manifestación de 20.000 persoas. Eso é o que lle temos que dicir aos veciños. Tens toda a razón. O sea, non só é Elena Gandia a que está argumentando eso, porque o señor Rueda tamén se sumou. E a mí me consta que tamén hai personas profesionais pois que tamén están apoiando esa idea, non? E como ti dice, en Galicia, pois a maioría da xente vota ao PP de sempre, pero hai votantes de todos os partidos, non? E como ti dis, a xente non vota o mismo cando son unhas eleccións autonómicas que cando son unhas eleccións xerais ou cando son unhas eleccións municipais. E canto máis unhas eleccións europeas. O sea, que asociar o voto de unhas eleccións europeas a un proxecto nun pueblo do interior de Galicia concreto, o sea, me parece do máis rebuscado, vamos, agora que ven San Juan é como arrimar a asco a sardiña, vamos. Ademais que realmente se que queren é unha resposta nas urnas, teñen unha ferramenta que fan unha consulta popular,
unha consulta popular, altri sí, altri non, e aí verán como a maioría da poboación está en contra deste proxecto. Pero asociar ao Parlamento Europeo que a situación que está vivindo actualmente Europa parece un triple saldo mortal. Saldo de aquí xa como queiras. Aquí o que me interesa é digo argumentos que parece que van ao meu favor, teña razón ou non. Está claro, parece ser que os políticos non evolucionaron nada, porque buscan argumentos que, vamos, que son completamente infantiles, e a poboación, realmente, a poboación sí que evolucionou en ese aspecto, non? E xa se dá conta das cousas, e sabe cando unha cousa é boa ou é mala, e sabe a quen votar e non votar, como te dis. Entonces, que se deixen de argumentar eso, porque cando a xente protesta contra unha cousa. E iso non quere dicir nada a quen vota. O que vota é a parte. Aquí se manifestaron en contra de altri, non en contra do PP, nin en contra do PSOE, nin en contra de nadie, nin a favor de nadie. Se votaron en contra dun proxecto. Por qué? Porque consideran que non é bo para a zona e que ademais non cumple a normativa medioambiental. Punto. E non hai claro, máis. que aquí estamos falando dun proxecto con unhas características que non entra dentro do tecido socioeconómico que xa existe, que cumple 7 directivas europeas, e bueno, en canto a incumplir a normativa galega, esta parte collímela moi con pinzas, non? Porque, bueno, os membros que formamos esta plataforma desde o inicio, pois somos persoas como a min, que non temos ningún tipo de experiencia nestas loitas, non nos fixo falta hasta agora, non? E tamén somos persoas que non temos ningún tipo de pasado político, entón, pois, todo é novo para nós tamén, non? E claro, este proxecto xa incumplía a normativa galega, xa incumplía en decembro de 2022, dixo o arquitecto técnico do Concello de Palas, funcionario do Estado, quero decir, da Xunta. E que sacaron da manga? Bueno, pois mira, se incumple esta normativa local, o que facemos é nombramos o proxecto industrial estratégico e xa se pode saltar esa normativa que calquera de nós tería que cumplir para poder implantar o noso negocio privado. Entón, claro, nos sentímonos totalmente desprotegidos, porque se cumpre a lei, vais instalar, e se non, non. E decimos, bueno, salvo que saquedes outra lei que anule a anterior, entón, as cousas distintas. Eso en canto a Xunta de Galicia. E despois que o presidente da Xunta, señor Rueda, faríanos pasar unha vergonza enorme se non para aquí o proxecto e non lo ten que parar a Europa porque incumple 7 directivas europeas. Entón, por favor, deixar de darlle esta alfombra vermella a unha empresa privada a costa de abusar da xente que vive na zona, porque para mí eso é exercer violencia, porque estamos falando de expropiar 336 hectáreas aos seus legítimos donos, obligados a convivir con unha servidumbre de 12,5 kilómetros en 800 fincas, privatizar 46 millóns de litros de auga ao día, contaminados, no Alto Ulla, porque aquí falamos de que nese 30 millóns de litros, unha das cousas que volve a auga, aparte de volver a 27 grados, son 30.000 litros de sulfatos cada día. Os 11 concellos que beben do río Ulla, toda esa población vai beber auga en peor calidade que xa ten. E aquí hai que ter moito cuidado, porque non todas as depuradoras son capaces de eliminar os sulfatos. Entón, ti estás facendo de alguna maneira que esta xente beba auga en peor calidade que ten. E acaba na Ría da Arousa, empeorando a calidade das augas tamén da Ría da Arousa, da cal viven moitas familias. Entón, non nos trae nada bon, aquí solamente lle trae bon a empresa que se ven a instalar e o goberno que debería estar defendendo os nosos intereses, que para eso lle votamos, e eles mesmos din que defenden os intereses dos galegos, están facendo todo o contrario, que defender os intereses dunha empresa privada. E declaran un proxecto industrial estratégico, porque iso supón antes de que exista nin sequera un estudio de impacto ambiental. E, ademais, o estudio de impacto ambiental é a propia empresa que o fai. Que vai poñer? Que contamina? Que non a deixen instalar? Está claro. Está claro. Bueno, o que debía facer o señor Rueda, o seu goberno, é dar as gracias porque votan ao PP, e gracias a iso gobernan,
é que a xente vote libremente. E non só goberna para o PP, que goberna para todos, porque votan ao BNG, ao PSOE e a todos. E o que ten que facer, que é a súa función, como ti moi ben dicías, é mirar por todos os galegos, e por mellorar Galicia e a vida da xente de Galicia. E non actuar para favorecer os intereses particulares de unha empresa, simplemente por obter beneficio. Esa empresa, porque nin siquiera os beneficios van quedar en Palas de Rei nin en Galicia. O sea que recapacite, que pense e que lle dé unha volta ao tema. No, sobre todo para nós isto é moi importante, porque non todo vale a costa de facer máis cartos e de ter máis cartos e de que as empresas se lucren máis e máis e máis. Mira, nesta contorna, na meirande parte de Galicia, o que queremos é vivir ben, non ter máis cartos, que non son sinónimos, ainda que nos queiran vender todo o tempo como sinónimos. E aquí conseguimos algo importante, que é vivir ben, temos unha calidade de vida alta, entre outras cousas, debido a que carecemos de contaminación importante, non? Eso fai que teñamos mellor calidade de vida, que teñamos mellores produtos agrogandeiros que despois comemos, que os nosos animais vivan mellor, que a nosa natureza estea máis cuidada, e isto, bueno, pois ten un efecto positivo en nós. E, ademais, temos uns datos de paro moi bons, estamos 3 puntos por debaixo do resto de Galicia. Entón, o que nos ofrecen, que solamente serían 500 postos de traballo, non nos merece a pena con respecto a todo o que podemos perder. E iso é o que non queren entender. Xa, o sea, se perdería moito máis instalándose Altri que non se instalara, porque, como ti ben dis, é unha zona moi rica. Están as denominacións de orixen do queixo da maioría, a súa Ulloa, pero hai moitas máis. Está ternera gallega, o sea, hai moitas granxas nesa zona. Inextensivo, que isto é moi importante. Aquí non temos macrogranxas, temos granxas onde os animais teñen unha calidade de vida e nós temos uns produtos a consumir unha calidade importante para a nosa saúde. Entón, claro, aquí quere vir un proxecto que nada ten que ver co tecido socioeconómico que creamos entre todos e veñenos impoñer pola forza. E para mí esa é a violencia, porque ti podes exercer violencia contra esa corbata. E vir aquí e decir, eu implanto isto porque quero, independentemente do que queira a xente que vive aquí, é violencia. E os veciños dixemos, alto e claro, que algo non se vai instalar no noso contorno porque non o queremos, e que tomaremos todas as medidas necesarias para parar o que consideramos un atropello a nosa maneira de vida e que o único que nos trae é peor calidade de vida. Nos creemos que temos, de alguna maneira, unha responsabilidade cos nosos ancestros que cuidaron isto para nós, non? Porque nadie bebe de fontes que fixera el mesmo. Non comemos castañas de castiñeiros plantados por nós, nin noces de nogueiras plantadas por nós. E desta mesma maneira temos tamén que plantexarnos que temos unha responsabilidade grande de cara aos que ven, de cara aos nosos fillos. Entón temos a responsabilidade de que vivan polo menos igual de ben que vivimos nós. E iso vai directamente ligado a cuidar o entorno e cuidar esta maneira de vivir. E por eso vamos loitar, e por eso sabemos que vamos ganar esta loita, porque é unha loita que non se soluciona con cartos. Queremos vivir ben e queremos cuidar o medio. E isto é incompatible. Bueno, si lle facemos caso a Rueda, que dixo que Altri se instalaría si cumpría todos os requisitos legais. Todos. Falou de todos. Está claro que non os cumple nin os vai cumplir. Outra cousa é que por atrás amañen as cousas para implantala, pero eso é facer trampa. Xa non os cumplía, pero de repente apareceu outra lei que de repente xa os cumple. Entón, claro, para que estás legislando? Para que estás facendo as leis? Cal é o teu objetivo cando faz as leis? Que a xente viva mellor? Ou estalas facendo para o capital? Estalas facendo para mover máis cartos? Porque, mira, hai un argumento que a min deixoume sorprendidísima, porque, como xa te digo, son moi ignorante de todos estes movimentos, non? E houve un alcalde aquí que nos dicía, a ver, como vai contaminar se a depuradora costa 80 millóns de euros?
E dixo, bueno, vai contaminar porque o pon no seu estudio de impacto ambiental o que volve a auga. Que terá que ver o que gastes co que botas? Non todo se pode medir en euros. E esa é unha maneira de pensar, bueno, pues, que aquí temos clara a meirande parte da poboación, vivimos ben, e non fai falta todo, decir, se valen moitos cartos, unha inversión de 1.000 millóns de euros. Ese que tipo de argumento é? Porque é como se o teu veciño rico fai un chalé de 10 millóns de euros ao lado do teu. Ti vas vivir mellor porque o teu veciño teña un chalé de 10 millóns de euros. Pois isto é o mismo, unha inversión privada de 1.000 millóns de euros como se é de 100.000. Non é un argumento para instalarse. Está claro, non é o mesmo, co chalé non contamina, é Altri si contamina. Bueno, eso xa maiores, non, eso xa maiores, pero non claramente falaba do tema de que nos decían os medios, unha inversión de 1.000 millóns, como logo vai perder unha inversión de 1.000 millóns? Bueno, é unha inversión privada. Sí, pero van a facer unha inversión, pero van a facer unha inversión nunhas instalacións para ganar moitos cartos, pero que realmente a zona non revirte nada na zona, todo o contrario, revirten cousas boas. Con nada positivo, con cousas negativas, claro. 754 kilos diarios durante 350 días ao ano, que é o que vai estar aberta a fábrica, hai eses 8.754 kilos de gases contaminantes. Gases que cando ti respires durante un período moi prolongado, como pode ser 10 ou 15 anos, van ter un efecto directo na túa saúde, porque ti estás obrigando ao corpo a loitar contra agentes externos. Os gases contaminantes van a acabar encima das nosas hortas, que é o que aquí denominamos a peste cando chove. Traenos a peste para as nosas hortas e para os nosos animais. Eso é así. Ese é un dato científico. Se ti botas óxidos sulfurosos e óxidos nitrosos á atmósfera en contacto ca auga, é choiva ácida, conhecida mundialmente, sobre todo aquí en Galicia, como a peste. Por que temos que vivir peor? Por que temos que facer fronte a unha serie de inconvenientes que non temos a día de hoxe? Por que hai que privatizar un ben como a auga a 75 anos nun momento de cambio climático onde todos sabemos que os ríos non van ter máis auga? Por que temos que dar 76 ou 46 millóns de litros de auga ao día a unha empresa privada para facer celulosa soluble e liocel? En que beneficia isto a meus avós, o sea, a xente maior desta contorna ou aos nosos fillos? En que os vai beneficiar? Nada. Absolutamente nada. Entón, non nos tragamos o conto. Propuxéronos un proxecto e a contorna di alto e claro, e todo Galicia di alto e claro, Altri non, porque ven a empeonarnos a nosa calidade de vida. Está claro. Eu diríalle a Elena Candía e a máis a Rueda e aos do PP que fagan outra lectura. O sea, o PP ou a xente votou ao PP, entonces apoia a Altri. Non. A xente votou ao PP para que o PP en Europa, no Parlamento Europeo, represente os dereitos dos galegos e dos da Ulloa e se axusten á lei europea. E Altri non cumple a lei europea. Por eso a xente votou ao PP. Non votou para que defenda a Altri. Todo o contrario. Votouna para que diga en Bruselas que non a Altri porque non cumple a normativa europea. No, se o que queren é velo reflexado nunha votación, sempre poden facer unha consulta popular, Altri sí e Altri non. Pero a plataforma Ulloa Viva, que é unha plataforma partidista, non se presentou a ninguna selección e non fixo campaña nin a favor nin en contra nin ningún partido, porque nós estamos en contra dun proxecto determinado. E estamos pedindo axuda a calquera que nos la poida dar. Cando a plataforma nace non tiñamos apoio de ningún partido político, nin de ningún sindicato tampouco. Os apoios viñeron despois. E deunos quen quixo, pero nós intentamos falar co PP, ca Xunta, co PSOE, ca Diputación de Lugo, onde tamén fomos, cos alcaldes da contorna, donde ao principio o único que encontramos foron as portas cerradas e despois pouco a pouco nos foron recibindo, pero nós chamamos a todos os sitios donde consideramos que hai unha responsabilidade política e donde nos poden axudar. Así fixemos, xa fomos a Bruselas a alertar desta problemática, xa fomos ao Congreso dos Diputados a alertar desta problemática e tamén fomos a Santiago a falar con todos os partidos políticos que teñen representación nese momento. Ese é o que fai a plataforma Ulloa Viva.
dar a coñecer este proxecto, porque creemos que cando a xente sabe o que está escrito, de maneira natural poste en contra. E é importante coñecer o proxecto, porque o que está salindo nos medios de comunicación por parte da empresa son campañas de marketing pagadas con cartos. Por eso se publica o que se publica. Nós non temos un peso, somos veciños que a nosa vida con o noso traballo e nós non temos un beneficio económico desto. Ao revés, vainos no bolsillo porque temos que pagar este tipo de actos, vainos no tempo porque temos que coordinalo cas nosas vidas personais e con o noso traballo e facémoslo exclusivamente por amor á terra e porque queremos vivir ben. E nos parece un acto moi injusto que polo feito de ter cartos te poidas saltar e poidas asoballar por encima de quen sexa. Entón, nos vamos a seguir nesa liña, informando a todo o mundo do que con escrito, como dixemos a Altri, o único que esperábamos cando veo a facer as charlas aos concellos é que fora capaz de dicir en voz alta o que estaba escrito no seu proxecto. Pero non foi posible, porque viñan con un argumentario pois, de que a madeira era de bosque galego certificado, non de monocultivo de eucalipto, como se unha plantación de monocultivo fora un bosque, non? Non van gastar auga, van a usar. Ahora, onde van a ser estes 6 millóns que salen de restar 46 e 30? Pois van a usar por aí. É unha incógnita. Entón, claro, a ver, están exercendo violencia. Véñenos a botar da casa, a non explicar nada, e aínda por encima a intentar que todo se solucione con cartas, porque hai un dato importante, Nadia Calviño xa dixo que non 2 veces a este proxecto, non cumple este proxecto, dixo o arquitecto técnico de Pala Ferrey que non cumpliba a normativa local, e dixo Nadia Calviño antes de marcharse para Europa, pero seguimos na mesma. Pero sabes o que fixeron desta vez para intentar conseguir os fondos? Contratar a consultora Acento de Pepe Blanco. Entonces, claro, é unha empresa que está acostumada a solucionar as cousas con cartos. E se hai unha lei ou varias leis que lles impide levar a cabo un negocio, bueno, pues vamos falar con quen pode modificar esas leis. Algo que un veciño da pé como nós non podemos facer. Está claro que se trata un tema de intereses, de diñeiro, pura e llanamente. Altri o que quere é obter beneficio, que é o que é o objetivo dunha empresa, pero ten que obter beneficio sempre cumplindo as normativas. E os que están a favor do proxecto en este momento é o PP, non os que votan o PP. Están a favor o PP. O PSOE se abstén, porque como ti ben dís, a idea ven de Pepiño Blanco e de Acento, que foi o que se puxo en contacto con Altri para presentala. E por eso se absteñen. E os outros grupos, que en un principio estaban de acordo porque venderon un caramelo moi goloso, e cando se deron conta que era un caramelo envenenado, pois todos votaron en contra. E a xente tamén o sabe, e por están en contra. Non estou de acordo con que o PSOE se absteñan, porque abstense o PSOE de Galicia. Pero se preguntas nos concellos afectados, a resposta é outra. Xa. A Diputación de Lugo votou en contra deste proxecto. Xa, non, ti mismo acabas de dicir, Nadia Calviño está en contra tamén. Exactamente. Foi ministra do PSOE, non? Pero bueno, se trata de intereses, o sea, xa sabemos quen está detrás de Grenaria. Todos sabemos quen está. É quen está no Consello de Administración de Grenaria. Exactamente, xa sabemos quen está. Por eso o PP apoia por interés. E depois hai un empresario que ven aquí e se dedica pois a intentar comprar a voluntade da xente con cartos gastando en medios públicos para comprar a voluntade da xente, o sea, facerlle cambiar de idea mentindo, o sea, apoiándose en mentiras. Sí, e además isto é moi curioso, porque aquí falamos dunha empresa, dunha multinacional que está repartiu o ano anterior, me parece, 600 millóns de euros en dividendos aos accionistas, pero piden 250 millóns de cartos públicos. O sea, vamos a privatizar a auga, vamos a devolver a que non usemos máis contaminada do que está, cando en base de Porto de Mouros xa están malas condicións. Isto xa está afectando a día de hoxe a Río da Beixa. Vamos contaminar o aire, expropiar 366 hectáreas e poñer unha servidumbre en 12,5 kilómetros. E ademais, tedes que poñer cartas do vosso bolsillo, porque os 250 millóns de euros que piden sale do noso bolsillo. É que é un negocio redondo, que empresa non iba a querer facer? Bueno, 250 millóns... O que exiximos
é que as administracións públicas nos defendan. Porque os soldos da xente que traballa na administración pública tamén os pagamos nós. Entón, home, creemos que polo menos unha mínima defensa debería haber. É que a Xunta de Galicia non nos faga pasar vergonza, por favor, tendo que parar isto como se están parando a maioría dos eólicos ou tendo que chegar a Bruxelas. Como di o presidente ou o director xeral de Altri, que eles non se van a instalar onde non queren, non? Pois, evidentemente, a xente non quere. E os 250 millóns, evidentemente, salen dos nosos impostos, pero veñen dos fondos Next Generation, o sea, veñen de Europa. E Europa non vai a aprobar ese proxecto. Entonces... No. É curioso, porque se presentan, queren se presentar bastante de descarbonización. Entonces, eles din, mira, nós vamos fabricar a nosa propia enerxía, pero de todas maneiras pedimos unha subestación eléctrica. E no seu proxecto pon que esa enerxía que van fabricar é a base de queimar a corteza de eucalipto, a lignina e gas natural, que é un combustible fósil. É dicir, é un sinsentido, mires por donde o mires. Exactamente. Están entendendo unha película como se a población foramos tontos. E non é o caso. Sabemos o que queremos, sabemos como queremos vivir e vamos defender o entorno. O sea, moita axenda 2030, pouco que importa, pero depois para outras cousas non as saltamos. Claro, pero, bueno, a ver, hai que nunca perder de vista que o estudio de impacto ambiental faino a propia empresa. Xa. Claro, que vai poñer? Sí, evidentemente. Se quere instalar. É como a crisis da construcción do 2008, non? Cando os bancos facían todo. Pois ao final é o mismo. Despois, por rematar ese tema, repetir que a plataforma é a partidista, que hai todas as sensibilidades políticas dentro, que non fixemos campaña nin a favor nin en contra de ningún partido, e que os votos ao PP non é un cheque en branco para facer calquera cousa, é para que defendan os galegos e galegas, e vai en contra desa dirección. Entón, pediríalle que recapacite, que faga un pouco de autocrítica, que a súa xente tamén a que non quere este proxecto, que se presentaron 23.000 alegacións, esa é a resposta da población, que fixemos unha manifestación de máis de 20.000 persoas, e houve autobuses que deron a volta en Melide porque non deron chegar a Palas de Rei. Eso é o que é a veciñanza, que a plataforma forma máis de 1.000 socios. Que é imposible facer unha plataforma de máis de 1.000 socios se non tes dentro os socios tamén do PP. Eso está claro. Por favor, faga un pouco de autocrítica e volvo ao sentido común. Exactamente. Que se responsabilicen e que gobernen mirando o interés de Galicia e o interés dos galegos, e non os de un particular. Iso é o resumen, é a conclusión. Sí, é que non máis certo é vivir mellor. Exactamente. É que os galegos votan na súa maioría ao PP, e iso non quere dicir que apoyen a Altri, que se olviden dese argumento, que defendan os galegos, para iso votan ao PP. É que é moi grave, decir que votar ao PP é votar a unha empresa privada, é que non me parecen unhas declaracións calquera, que decir, parece de pensalo e debería salir a pedir desculpas, se foi un lapsus, eu dixo sin pensalo ben, debería salir a pedir perdón por semellantes declaracións. Penso eu, vamos, porque decirse votar ao PP e votar a unha empresa privada, a ver, oiga, un respeto, non? Sí, é que nadie diga nada, os esas ten, bueno, claro, ao final son intereses, non cabe duda. Bueno, pois aquí o único que importan son os intereses dos galegos, é o que ten que facer o señor Feijóo, o señor Rueda, mirar polo interés dos galegos, e o interés dos galegos é que Altri non se instale na Ulloa. Exacto. E ademais que os veciños témolo claro, Altri non se vai instalar nesta contorna porque nós non vamos a sacrificar o modo de vida que temos actual que nos permite vivir moi ben e que esperamos que nos permita vivir moi ben os nosos fillos polo interés de catro. Non vamos a facer ese cambio. Está claro, se pos nunha balanza os pros e os contras, non hai por onde coller. O sea que
como conclusión xa, resumen e remate final, o dito, que recapaciten e que miren por o ben de todos os galegos. Exactamente, eso esperamos. Pois, Marta, gracias por acudir a Branco en Botella e deixámoslo aquí. Vémonos no outro programa. Un abrazo, hasta logo. Hasta logo, gracias.